Son a profesional que garda os segredos da nosa cultura e o sabor do noso territorio. Son a técnica que traballa para facer que a nosa vila funcione mellor. Son a forza que cultiva a terra. Son a cociñeira que alimenta o corpo e a alma. A cociña é poder. Son a profesional que coida dos animais, porque o coidado non diferencia entre especies. Son o traballo invisible da casa. Son as mans que amasan, fermentan e cocen, pero tamén creo comunidade. Son a estilista que crea tendencias e confianza. Son a mestra que ensina os cativos e cativas a ser libres e iguais. Son a farmacéutica que coida da saúde de todos os veciños e veciñas. Son as forzas das miñas mãos, que nunca me deixaron de traballar. Son a man que sostén a quen máis o necesita. Son a profesional que ensina a xogar en igualdade. As mulleres estamos a abrir camiños e a demostrar que a igualdade non só é xusta, senón necesaria para o progreso de todas e todos. A nosa forza non é invisible, é imparable.